Moi bons días. Bo día, que tal? Bueno, xa o recoñecerán, esa cara inconfundible é o presentador dun dos programas de máis éxito desta casa, dun dos programas, ao meu parecer, e o de moita xente máis agradables, entretenidos e, sobre todo, divertidos e enganchadores, que non sexan de humor, desta casa. É o presentador de Criaturas. Alejandro. Vale, eu viña todo tranquilo, e agora, despois disto, xa estou feito unha... O que queres que che diga? A min fixestesme unha entrevista hai moito tempo xa, na primeira temporada foi, ou na segunda? Foi na terceira. Na terceira. É que como as tapadas van así... Claro, o programa xa me gustaba de antes, e agora collenlle moito cariño. Así que a cousa vai ben de audiencia, xa tendes varias cousas preparadas para os vindeiros días. De momento xa temos preparados os 5 programas que quedan novos por emitir. Ata 1 de novembro estaremos con novos capítulos e xa está todo preparado. Hai cousas interesantísimas. Estivemos, por exemplo, nun parto dunha vaca con torsión de matriz, no que eu tiven que intervir. Guau, que me dices? Sí, o sea, xa no que eu estiven nun parto dunha vaca que desgraciadamente se malogrou. Naceu o terneiro morto, e a verdade é que foi unha historia curiosa porque nós non sabíamos sin emitir esa historia ou non. E despois estivemos debatendo na redacción como facer iso, como emitilo, como explicar, sobre todo os rapaces que ven o programa, que hubo unha morte. E parece que as nais gustaronlle, pero neste caso eu intervín, tiven que meter o ombro ata o ombro, e xusto cando estaba aquí, a vaca tirouse un pedo que me fixo un peinado, vamos. Bueno, o sea que ti necesitas facer unha especialización para conducir este tipo de programas, porque quero dicir, necesitas ter sangue frío, porque, home, meter o brazo pola vaxina dunha vaca e que por riba che bote un peido... Pero foi unha cousa gradual. No primeiro programa, eu lembro que fixemos unha... No piloto, que despois se emitiu, fixemos unha operación de calleiro. Eu estaba, que un dos 4 estómagos que ten a vaca, de desplazamento de calleiro, que é unha cousa bastante habitual, eu estaba bastante lonxe. E despois, xa hai pouco estivemos e casi meto tamén a cabeza. É unha cousa gradual e o que hai que ter é curiosidade. Sí, claro. Pero como en calquera programa. Supoño que sí, é o máis importante. Mira, vos facedes un programa pois que, a ver, non vou ser neutral porque xa vos lo dixen antes, teño vos cariño, gustame o programa, pero facedes un programa así que está adaptado a moitas sensibilidades, tanto para nenos, maiores, xente máis maior, xente do rural, xente do urbano, así que facedes un programa para todos os públicos, non? É un deses programas familiares, que hai poucos xa. Total, quedan poucos, porque tendemos a especializarnos sempre moito, e o mellor é un error, pero o voso programa é un programa moi plural para moita xente, para moitos públicos. Como levas iso? Porque supoño que será sair á rúa, me Alejandro dos animaliños, tal... Pero non tanto, o sea, por exemplo, cando vamos a facer historias no rural, sí que a xente como máis, como decilo, máis atrevida. Eu lembro unha vez que estábamos con Xacobo Pérez Paz, Outro que tamén, sí, efectivamente, estivemos facendo unha historia sobre os animais galegos de monte, non? Que el ten unha asociación que os protexe. Estábamos, non me acordo en que aldea, ali a piques de facer esta historia cos cabalos, entrei na taberna da aldea para tomar un cafetiño, e de repente un señor empeza: oi, de criaturas! E de repente entra xa como dice: a galega inteira! Entón, eso sí que, perdón polo de son, me parece que acabo de romper, eso sí que pasa ás veces, pero na cidade a cousa bastante máis tranquila. O bo do programa, que decías ti, que é familiar, é verdade que ao principio de todo plantexámonos unha cousa: ten que ser un programa que podan ver os rapaces, cos pais e cos avós, e que a ninguén lle resulte incómodo de ver. É dicir, que non teñamos unha linguaxe moi infantil e que os maiores resultelles pouco entretido. A min hai unha sección, Alejandro, que faime moitísima gracia. Moitísima gracia. A das preguntas. Enquisa é boísima. É que preguntas cada cousa. É que a nosa redactora Natela Palmou, a verdade é que tenga dificultade de enfrontarse a xente que ás veces que lle di: pero que me estás preguntando? Cantos dentes ten un mosquito? E a xente pensa que estamos de broma. Ou onte que preguntamos se todos os animais teñen en Vigo. Ás veces son preguntas moi sinxelas e que non paramos a pensalas, outras son máis complicadas, bastante máis complicadas. E o éxito deste programa tamén é que mostrades esas cousas con sentido do humor. Imos ver un pedaciño e comprobámoslo. A ver, vamos ver se vai cara a ela. É a tua nai. Sí, pero non vai. Javi. Non vai, que ele non sabe de pé de min. Este é o teu fillo. Ven, Guarrina, ven. Que patoso. Ven. Guarrina, este é o teu fillo. Ven. Tes que recoñecelo. Que on xa o intentamos,
E tampouco cuestión de que el se vexa rechazado e que sufra máis. O de sentirse rechazado, eu sei non. Esta, vostede pensa que ella aceptará como unha boa? A ver. Non é a boa que a bisaboa. A bisaboa. A bisaboa. Nin a bisaboa quere. A boa é esa. A boa, bisaboa, que tos. Colla vostede. Ai, xa está máis tranquilo. Ti non te preocupes, porque sabes que vas ter contigo a Manolo sempre. Veña, imos pasear, que o merece. Vos sodes unhas descastadas. Non me mires así agora. Está moi malo que fixéchedes, Que tal eses diálogos cos animais? Eu cando os vexo me dá un pouco de vergonza. Por que? Non, porque a verdade é que a mí verme non me gusta moito. Porque sempre atopo, creo que nos pasa a todos, que sempre atopas moitos fallos e tal. Desgraciadamente, pois isto, os xornalistas temos que revisar todo o que facemos, cando escribes ou cando tes que revisalo, e demais, pois na montaxe do programa xa estás elixindo que vai ou que non vai. Cando vexo estas cousas digo que estou tolo. Pero é que é así, o sea, además, dende que fago o programa, unha amiga miña sempre di, é que parece que agora chega estudio animal, inda que me lavo todos os días, pero veñen todos os cansamitos, os gatos, e se restregan, é unha cousa curiosa. Debes ter unha chea de anécdotas sobre o tema, non? Pois moitísimas, claro, é que cada historia ten unha anécdota e ás veces son realmente entrañables. Pois, por exemplo, en Marcelle, que hai unha especie de zoolóxico, un parque natural en Lugo, que recomendo ir, porque ademais os teñen todos na súa propia hábitat, está moi ben feito, pois estivemos na chegada duns lobeznos ibéricos, e agora xa son amigos, despois de 8 meses de visitas, e cada vez que vou, pois teño a cazadora rota, arañazos por todas partes, pero claro, é que é unha relación a que estableces con eses animais, os que non se lle permite o acceso a outra xente, son auténticas experiencias fantásticas que podes vivir gracias ao programa. Claro, e tamén as experiencias o que supón que collas enfermidades, eu que tengo un pouco de constipado, dime aquí Alejandro que colleu de todo. De todo. Eu xa tiven que coller unha costume pouco cómoda, aínda que as mulleres dirán pois non é para tanto, que é depilarme cada certo tempo, porque senón che pican unha especie de bichiños parecidos ás liendres, que son os parásitos das vacas e de outros animais, e che pegan a pel que despois é imposible quitalos, así que agora non estou depilado, pero é bastante habitual, sobre todo a partir de verán. Pero con cera ou... Non, con cera. Ai, mi madriña. E depilas todo? Pois sí, claro, que vou facer. É que, mira, Bueno, non entremos en detalles. Non, pero espera, vou entrar en detalles porque a mí é unha cousa que me parece curiosa. A primeira vez que me fun a depilar, non sei por que estamos falando disto, facendo un programa de animais, pero bueno, é que me pregunta a rapaza, ata aquí, e me decía ata o xón. Muller, como ata? Non, ata máis arriba, que tontería, non? E cando chega pois a unha altura media, me di ata aquí, e digo, mira, imagínate que ti máis eu ligamos, vamos a casa, me quedo espido e me ves un calzoncillo de pelo. A ti te gustaría? Non, pois entón, claro, ata as ingles que din as mulleres. A brasileira. Isto é o bons días, amigos. É o bons días. Non che gusta nada verte, non? Nada. Pois veña, vamos vernos outra vez. Veña, outro pedazo. Paco, tranquilo, non me quere. Non, se ao final vou dar máis voltas. ¡Pataca! Ai, mira como xira os dentes este. Vai ben, é nova dentadura, Bueno, eu corto, pero se vostede... Aquí estas cousas se fan... A ver, ven. Ai! Fran! Sí, tranquila, vete para baixo. Non me mires así porque entón non podo cortar nada. Esta cabeza o ven. Parecemos José Luis Moreno e Monchito. Agora vou parecer Moisés. Non, o bar non! Xa me parece a mí que está un pouco alcohólico. Pasa! Oi! So. Bueno, que rematamos. Quieto! Non sei se poderemos voltar a vindeira semana, criatura! Bueno, pásalo bomba. Cos ponis tive mala experiencia, Sí? Bueno, pasámoslo bomba, sí, pero o día da carreira de burros volvín un pouco lesionado, porque eu son un pouco alto, vamos, mido un 82, tampouco é para tanto, pero os burros zamoranos, que son os que había ali, son moi pequeniños, así que tes que estar así como encollido todo o tempo, e despois de estar máis de media hora, volvín un pouco coxo, pero vamos, foi unha experiencia interesante. Sí. Bueno, señor Macías, foi un placer, Señor Amado, señor Peleteiro, moitísimas gracias. Tens que vir outro día a contarnos máis anécdotas, que aquí hai unha chea. Por certo, mira, vouche recomendar que vayas a un tratamento de balneario. Pero paga vos días ou non? A ver, eso tratámoslo de seguido. Primeiro falamos con produción e agora imos ao directo.